Pero hoxe tamén imos estar cos nosos agricultores e gandeiros que pasan por momentos moi duros. Raquel, están ao límite por varios factores. Si, dende logo, o sector primario, agricultores e gandeiros están ao límite dende comezos de ano porque a verdade é que confluen varios factores que produciron o que se podería considerar, Juan, a tormenta perfecta. Por unha banda, custos de produción a alza, prezos de venda a baixa e, sobre todo, esa incerteza xerada polo famoso acordo Mercosur. Imos analizar, se che parece, os principais factores que castigan o sector, que son os seguintes. Ímonos ver punto por punto. Por unha banda estarían eses novos contratos a baixa do leite e que a industria láctea xa anunciou recortes nos prezos do leite en crua. Así que os gandeiros aí sairían perdendo. Tamén pois moita expectación polas consecuencias do acordo Mercosur. O sector teme que este acordo pois asolague o mercado de produtos de peor calidade, de prezos máis baixos e ao final acaben por desbotar o produto local, o produto de calidade. Efectivamente, non resultan competitivos con produtos que, aínda que son de menor calidade, tamén son de prezos máis asequibles. Despois están as inclemencias meteorolóxicas que sufrimos dende primeiros de ano, Juan. Esas choivas desmesuradas que complicaron moitísimo todas as tarefas de agricultores e de gandeiros. E por último, a suba de prezos, esa suba nos custes de producción porque subiron desmesuradamente todos os insumos, tanto electricidade como carburantes, fertilizantes, cada día máis e máis caro e a marxe de ganancia pois é moito mellor, así que eu penso que realmente o sector está preocupado de unha forma pois máis que xustificada, non? Neste caso. Terrible a situación na que viven agora mesmo. Imos coñecer mellor o caso de Ramón, ese gandeiro de Arzúa a que non lle dan as contas. Alba Moledo, se non mellora a situación, decía antes, non descarta pechar a gandeiría, non? Pois non, as contas en ganderías como a de Ramón non dan, por iso trouxen a calculadora para contar todo o que gastas ao mes en ganderías como a túa, vale, Ramón? Vale, Vamos. sí. A ver, con que comezamos? Co abono? Co abono, pois... Canto gastas en abono ao mes? Ahora mesmo farían falta sobre 7.000 euros para abonar. Ao mes? Ao mes. Empezamos forte, Ramón, 7.000 euros. A ver, que máis? Gasóleo. Unha das cousas que máis se encareceu, non? Sí, ahora mesmo o gasóleo está a uns 60. Preguntei hoxe pola mañá, está a uns 60. Calculalle máis ou menos 700, 800 euros cada mes. E antes, a canto estaba? Porque un 60 hoxe, pero hai un mes estaba menos dun euro, non? Pois o 19 de enero tiño aquí un WhatsApp e estaba a 0,90 céntimos. É dicir, só en gasóleo e abono levamos 7.800 euros. Falta luz, por exemplo. Si, a luz sobre 400 euros. 400 euros máis. Vale, levamos 8.200. Que máis falta? E falta o pienso que se non as vacas non dan leite. Sobre 5.000 euros. 5.000 euros, mi madriña. Vale. Levamos 13.200. Faltarán outros gastos, como veterinarios... Efectivamente, os veterinarios, bueno, hai meses bons, hai meses malos, pero calculei se non uns 200, 300 euros cada mes. 200, 300 euros. É dicir, levamos 13.400 euros. Faltaría algo? No, ahora a simple vista penso así, pensando, pois ao mellor non. Iso sí, 13.400 euros ao mes é moito diñeiro. Son moitos cartos, son moitos cartos. Como facemos para sobrevivir? A ver, se isto vai seguir así, pois 2, 3 meses aguantas, moito máis non vas a aguantar, porque agora ainda por encima queren nos baixar o leite. Iso te ia dicir, a semana que ven firmase un novo contrato. E parece que non vai ben a cousa, non? Parece que non. Eu falei hoxe co inspector e parece que andan aí para baixalo. A ver, non saben aínda o que, pero baixen o que baixen, vai nos repercutir moito. Entón, a solución de seguir así, como os prezos sigan aumentando, vai ser pechar a gandería? Si seguimos así moito tempo, habrá que pechar, porque, a ver, chamas a unha empresa de servicio ahora mesmo e subeu o precio da hora, e é normal, porque senón non dan feito para gastos. Cantos anos levas ti coa gandería? Levo 10 anos, vai agora en abril. E tes cantas vacas? 70 vacas. E a solución é unha desgraza esta situación, non? Despois de tantos anos traballando, que a solución sexa pechar por esta suba de prezos? Sí, pero se non estás aguantado, ao final que te vas a empeñar e non podes estar así. Habrá que pechar e mellar de buscar un traballo por aí adiante. Pois esta é a realidade de Ramón, pero tamén de outros moitos gandeiros. Gastan ao mes máis de 13.000 euros e se isto sigue así, van ter que pechar as portas das súas ganderías. Grazas, Alba, escoitamos os gandeiros, pero tamén os agricultores. O custo agrícola duplícase nunha década e traballar a terra nunca foi tan caro. Arar o modelo xurro rolda os 150 euros por hora. Imos falar coa agricultora e gandeira Flavia Castro. Moi boa tarde, Flavia. Hola, boas tardes. Flavia, tal como están agora mesmo os custes, tal como está agora mesmo a actualidade, compensa seguir traballando a terra? A ver, vamos a seguir intentalo. A verdade é que as cousas subiron moitísimo, nada que ver como fai uns anos. Bueno, a verdade é que sobrevivimos, non vivimos.
Uns custos de produción que non deixan de aumentar, unha marxe de ganancia cada vez máis curtiña para vos, e entendo que iso tamén ten unha repercusión pois no produto final, no peto do cliente. Claro, lóxicamente, eu teño unha tenda onde vendo os meus produtos, xa vos digo que se nota moitísimo, cada vez as cousas suben máis e máis. E houbo queixas de algún cliente xa? Sí, claro, por suposto, hai xente pois que con un soldo, imagínate, para toda a familia non se dá costeado a compra mensual, semanal, que é moito. Flavia, entendemos que unha suba de todos os produtos en xeral, pero non sei se algún produto de horta, no que se note máis esta suba. Pois sí, mira, ahora mismo, nesta semana, por exemplo, tuvemos un subidón do pemento morrón. Está rondando os 4 euros. Entonces, claro, un kilo de pementos, un pemento que todo o mundo usamos para facer unha comida no día a día, pois xa anda nos 4 euros. A canto podía andar hai 2-3 meses, antes de rematar 2025? Pois un 20 euro e pouco. Wow. E ti notas, supoño que tamén un incremento de prezos cando vas ás tendas agrarias, non? A que acudas, a que teñas referencia, aí, digamos que tes que rascar moito máis o peto. Sí, moito. Imagínate unha bandexa de tomates para plantar, cando antes me costaban 35 euros, agora anda rondando nos 50-70 euros. E por onde pensas que pode pasar a solución ou solucións? Porque como se trata dunha situación multifactorial, igual cun só movimento non solucionamos o que está pasando. A ver, eu penso que se a vida sigue subindo así, o máis necesario é que os sueldos suban, senón a xente que non pode vivir. O que vos digo, estamos sobrevivindo, pero eu creo que hai moita xente pasando moitos apuros, Flavia, é unha pregunta, ti és profesional, pero para esas persoas que teñan a horta de toda a vida na súa vivenda, valle seguir compensando plantar para comer? A ver, sempre compensa e sobre todo é moi bonito plantar, vermedrar e recoller, pero como están os mundos, a cousa estáse complicando moito. Eu, por exemplo, teño o abono das miñas vacas, intento semillar eu as miñas plantas, pero se tes que tirar de fertilizante, tes que tirar de comprar plantón, cada vez é menos bonito, non? non? Tenda mercado. Se non san as contas. Flavia, pois moito ánimo e moitas grazas por falar con nós. Gracias a vos. Unha aperta, Flavia. Situación complicadísima, Chao. claro. Dende lo que sí, e veremos onde remata esa suba de prezos. Imos facer unha pausa e imos